O primeiro que imos facer para poñer o noso sistema a funcionar e poder realizar os exercicios de bases de datos é preparar o noso servidor. O noso servidor xa temos unha OVA que vos pasei, que xa ten o MySQL instalado, vale? Temos que importalo no noso Oracle VirtualBox e logo configuralo para logo podernos conectar dende o Workbench e traballar en remoto con este servidor, o que emularía a forma de traballar dun programador contra as bases de datos. Ben, o primeiro que hai que facer é importar a OVA. Damos a importar e esperamos a que remate. É habitual que apareza algún erro cando nos executamos o servidor, porque o creamos nunha máquina e o levamos para outra. Ás veces simplemente se trata de erros relacionados co hardware que tiña o equipo anfitrión donde se creou a OVA. Vale? Hai que ler o erro e resolvelo se é posible, pero primeiro hai que lelo porque a meirande parte deles teñen a maño. Xa temos importada e o darlle a iniciar debería dar un erro que aí está, vale. Aquí está o erro. Vamos a detalles e dinos que non ten o USB2 para o cal lle faría falta ter esta extensión. Temos dúas solucións, ou instalar a extensión ou deshabilitar sen máis o USB2. Como neste servidor non vamos usar o USB, imos á configuración, deshabilitamos o USB e xa está amañado o problema de que nos arranque o servidor. Como vedes, non é complicado. Vale, isto xa está. E arrancamos, isto xa está. Aí está. Vale, as seguintes configuracións estaban recollidas nos apuntes da clase da unidade 4 no bloque de contidos sistemas xestores de bases de datos. Temos que facer estes pasos de aquí. Autorizar o servidor para facer conexións remotas, crear os usuarios que nos permitan conectarnos remotamente a ese servidor e compartir un cartafol para pasar as bases de datos coas que imos a traballar. Eso imos facer agora. Pero o primeiro que temos que facer antes é comprobar a IP, vale? Se nós temos un Windows na casa, temos que comprobar IP e vemos que este Windows, por exemplo, ten unha IP 172.25.56, vale? E esta unha 10. Vémolo aquí, vale? Entonces, sabemos que non son IPs da mesma rede, polo tanto non teñen conexión. Como amañamos isto? Pois imos a cambiar a conexión de rede desta máquina. Como imos facer? Premendo en configuración, rede e cambiando a conexión NAT por adaptador ponte. Damos de aceptar. Vale. Vamos a poñernos como root e vamos a facer un reinicio da máquina para que pille a nova configuración. Lembrade que os contrasinais acostuma a poñelos aquí na descripción da máquina virtual, de acordo? Vale, vale. Volvemos a iniciar. E agora, se facemos IPA, vemos que xa ten unha IP 172.25.51. Esa IP válenos. Ben, o seguinte paso é comprobar o estado do MySQL. Entón, systemctl status MySQL para comprobar que o sistema xestor está correndo. Perfecto, está en execución. Seguinte paso. Temos que configurar o noso sistema xestor para que admita conexións remotas. Para eso imos
este directorio, vale? Editamos con nano o arquivo 50 server conf, localizamos o parámetro bin address e sustituímos o 127.001 por 000. Desta maneira, imos permitir as conexións remotas a este servidor dende calquer equipo. Control O para salvar, Enter, Control X. Fixádevos que deu un erro de que non tiña permisos, porque estaba intentando modificar o arquivo dende profesora. E teño que facelo como root. Vale? Repetimos a operación. Vale? 50 server. Aí está. Repetimos a operación, esta vez como root, e non vai haber ningún problema. Control O, Enter, Control X. Vale, e agora o que imos facer é conectarnos como root ao MySQL para crear os usuarios con permisos. Se facemos, creo que así, ímolo saber agora, sí. Vale, vemos que aquí teño unha profe, pero que non ten permisos para conectarse en remoto. Entón, imos crear dous usuarios. Por que dous? Porque para a unidade 6 fai nos falta e así xa matamos dos paxaros dun tiro. Ben, como se crean os usuarios? Como creamos os usuarios con autorización a conexión remota? A un voulle chamar Mai, por exemplo, e poño que se conecte desde calquer equipo, vale? Non importa que sean mayúsculas ou minúsculas, eso non importa, vale? Ahora vou xa aproveitar para crear un segundo, co mismo contrasinal, e agora teño que otorgarlle permisos. Aquí teño que poñer asterisco, punto asterisco, para que os permisos vayan sobre todas as bases de datos que haxa no servidor, vale? Se puxera un nome de base de datos concreta, só me autorizaría a conectarme a esa, vale? Voilà. E agora para outro. Voilà. E agora esta é unha forma de actualizar privilegios. Os permisos, a ver se non me comín nada, agora. E xa facemos un exit e unha boa costume sempre reiniciar, que facemos unha modificación, bueno, reiniciar o servicio. Perdón, systemctl restart MySQL. E como hai unha doble instalación, vale. E agora xa deberíamos ter permisos sobre todo. Se probamos, nunca me acordo cal é o comando para borrar o ese. Xa temos my e profe, perfecto, vale? Ben. Que é o último que temos que configurar do servidor? A cartafol compartido. Imos aquí, damos de engadir. Eu vou escoller documentos porque é onde teño as bases de datos. Seleccionamos carpeta, automontar no directorio MNT e facer permanente. A aceptar. Logo, o que temos que facer é asignar permisos ao noso